A mostra heteroxénia de Aida López e Marián Briones, que pode visitarse na Casa de Cultura da Pobra, está composta por un total de 36 obras realizadas en diferentes técnicas e formatos, dende o grabado á fotografía, pasando polo debuxo ou a propia escultura. De aí o acaído do título. A exposición destas dúas autoras naturais da Pobra é froito da amizade xurdida durante os seus estudos na Facultade de Belas Artes. Decidimos facer esta mostra na que, aínda que eu non teño pezas relacionadas co feminino, ao ser muller tamén me sitúo nese ámbito. Entón, fomos organizando a mostra na que as súas obras e as miñas foran entrelazadas xogando cos cores, cas texturas. A mí só me queda agradecerlle ao Concello esta oportunidade e tamén darlle as gracias tanto a Jonathan Rodríguez como a Ciro Briones por a colaboración que tuvemos para realizar o diseño do cartel e, bueno, e o texto que nos escribeu Ciro, que penso que bueno, precioso, e que define moi ben o que nós queremos expresar aquí. Ademais das dúas autoras, na inauguración da exposición tomou parte tamén edil de Cultura, Patricia Lojo, que destacou a beleza da exposición, animando a toda a veciñanza da Pobra e tamén da comarca a visitala. Animo a toda a veciñanza a que veñan ver esta exposición. Para o Concello é unha delicia poder estar presentando obras de artistas da localidade, e ainda por encima mulleres que teñen que compaxinar a súa vida e o seu traballo e a vida persoal pois con este arte, e que para nós é un placer e que sempre teredes as portas abertas. A exposición permanecerá aberta ao público ata o vindeiro 2 de marzo, podéndose realizar de luns a venres en horario de 10 a 1 polas mañás e de 5 a 8 polas tardes, seguindo as medidas implantadas por mor da COVID.